Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela no 107.7 de FM. Saúda vos Ramón González con Matías Nicieza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando este programa para que o poidades non só escoitar, senón ver tamén na canle de YouTube do Pescados Rubén Burela. Comezamos co equipo masculino do Pescados Rubén, que prepara xa o partido do sábado en Vista Alegre, que o enfrontará ao ITA Córdoba. Mentres tanto, o cadro femenino pois traballa con máis marxe, pensando na súa visita ao Majadahonda, que será na fin de semana do 3 ao 4 de febreiro. Hoxe imos analizar a actualidade dos dous conxuntos cos nosos convidados de hoxe. Lara Balseiro, boas tardes. Boas tardes. José Colacho, boas tardes. Boas tardes. E tamén conversaremos con Javier Pardeiro, adestrador do Onde Sempre Xove, e falaremos ademais de fútbol e de baloncesto. Imos comezar con José, con ese partido Pescados Rubén Itea Córdoba, o sábado ás 6:30. Despois do meritorio triunfo na pista do filial del Pozo, o equipo laranxa pois quer recuperar a súa mellor versión na casa. Situado na sexta praza con 30 puntos, agarda ao Itea Córdoba, que é octavo, ten 27 tantos o equipo andaluz un equipo andaluz que chega a Burela pois nun gran momento. Non perde o rival do Pescados Rubén desde o 2 de decembro, cando se enfrontou ao Barça B, e desde entón pois os números deste rival pois son extraordinarios. 13 puntos colleitados dos últimos 15 posibles e con triunfos ademais en pistas tan complicadas como as do Rivas Futsal, perdón, o Antequera ou o Puertollano. O Itea Córdoba sí que se está a mostrar un poquiño máis dubitativo no seu feudo, pero é un dos mellores visitantes da competición. De momento leva 6 victorias e 3 derrotas. Reto, polo tanto, desafío de primeira magnitude para o Pescados Rubén, que quere pois invertir unha tendencia e é que suma máis puntos fora da casa, 16 polo de agora, ca como local, leva 14 en Vista Alegre. Ímonos pasar un momentiño ao Castelán para falar con José, para preguntarlle por ese partido. Bueno, José, imagino que con ganas de cambiar esa situación en casa, ¿no? Sí, es lo que no tenemos en mente, ¿no? Ahora, lo que nos dice Juanma, tenemos que ser intensos en casa, ser más inteligentes, controlar el ritmo del partido y poder machacar en los momentos que hay que hacerlo. Viene un rival difícil de entidad como es Córdoba, la verdad que van a venir a todo, ¿no? Porque se encuentran ahí luchando por los puestos de playoff y una victoria para ellos sería fundamental. Uh-huh. Hablábamos con Víctor el lunes sobre, bueno, un poco qué le puede pasar al equipo en casa, por qué no responde igual. No sé si tienes alguna teoría o algo que te parezca. Quizá le cuesta al equipo pues un poquito cumplir las expectativas cuando es más favorito, cuando tiene el cartel de favorito en los partidos. Puede ser un exceso de relajación que cada jugador tenemos, ¿no? Pero no creo que cada partido es un mundo y puede pasar cualquier cosa. Los rivales también juegan. Uh-huh. Bueno, cordobés, Doña Mencía, no sé si llegaste a jugar en el ITEA en categorías inferiores alguna vez. No, en el ITEA no. He jugado en mi pueblo y bueno, la gran parte de la plantilla la conozco de torneos de verano y tengo mucha relación con ellos. Uh-huh. Partido especial para ti, por lo tanto, por esa relación que tienes con ellos. Exacto. Bueno, ¿qué jugadores así conoces o con cuáles tienes más relación? Pues con el segundo portero, también con Cristóbal, el número 8, que estaba marcando bastantes goles. Luego con Jesús Rodríguez, muy buen cierre. Y la verdad que nos está haciendo una temporada bastante buena. Uh-huh. Llama la atención del ITA Córdoba un poco eso, que son muchos jugadores de la zona, ¿no? Incluso de la ciudad de los Sí, son todos menos un jugador que tiene brasileño, pero que ya estuvo jugando en el Córdoba varios años. Tiago Márquez, ¿no? Sí. Uh-huh. Imagino que entonces pues, habrá mucho apego por la camiseta, mucha identificación con el club. Claro, sí, hemos estado viendo vídeos y Juanma nos lo recalcaba cada día, ¿no? Dice, el juego que tiene, el juego de intensidad que muestran, pues le hace eso, luchar por sus colores y defender su tierra, que es lo que cada uno quiere. Uh-huh. ¿Cómo es esa tierra a nivel de fútbol sala, Córdoba? ¿Hay mucha tradición de deportes? Sí, la verdad que sí, porque se puede ver que hay muchos jugadores tanto a nivel nacional como internacional que salen de Andalucía, ¿no? Y la verdad que Andalucía es, como quien dice, la cuna del fútbol sala. Uh-huh. Bueno, en la primera vuelta 1-8 a vuestro favor. No sé si fue el resultado así más cómodo que tuvisteis fuera. Supongo que sí. Sí, tanto ese como el de Manzanares fue de los más cómodos que tuvimos. Como fue ese partido? Pues nos costó arrancar al principio, pero en cuando entró la primera pelota dentro, pues vinieron todos seguidos. Con calma, haciendo buen partido. Así que esperemos que el sábado venga otra vez la victoria. Crees que os sirve como referencia para preparar el partido esta semana ou quizá el rival por aquel entonces estaba en construcción? Cada partido es un mundo y puede pasar cualquier cosa. Sabemos que cómo viene Córdoba, lo que tenemos que hacer nosotros, y esperemos que los 3 puntos pues se queden en Vista Alegre. Más un equipo recién ascendido de Segunda B que lo está haciendo fenomenal. Sí, aunque no lo parezca. ¿En qué os hizo un pouco hincapié Juanma a la hora de plantear el partido? ¿En qué aspecto se centró más? Sobre todo la segunda jugada, ¿no? Que siempre tengamos en mente esa segunda jugada que nos está quitando un poco de puntos, y luego también la intensidad de su juego, que van ahí a darlo todo y nosotros tenemos que sobreponernos a esa cosa de ellos y sacar el partido adelante. Hablabas antes de los jugadores que conoces del ITA, haciendo un poco de repaso. Cristóbal es el máximo anotador, lleva 12 goles, Jesús Rodríguez, que comentabas antes, 9, Leal 8. ¿Cuáles son un poquito los jugadores a seguir? El portero también viene haciendo bastante buenas actuaciones, Cristian Ramos, y luego eso, Cristóbal, Jesús Rodríguez, Cordero, los dos hermanos Leal, el capitán y otro jugador. La verdad que tienen un equipo bastante compensado y equilibrado. Son jugadores bastante experimentados, ¿no? No, no a lo mejor en segunda división, pero sí no son jugadores, digamos, Sí, una plantilla muy joven, ¿no? Son jugadores que llevan jugando a fútbol sala pues prácticamente toda su vida. Y Tiago Márquez quizás un poquito el que pone más la experiencia, La experiencia, sí. Bueno, primero hay que hacer los deberes, José, ganar ese partido ante el Córdoba en casa, pero el fin de semana pues hay enfrentamientos que supongo que miráis un poquito de reojo, ¿no? Antequera Barça B, Betis Valdepeñas, sobre todo. Sí, es lo que hablamos, pero los 3 puntos primero te los tenemos que sacar nosotros, y cuando ya terminamos nosotros y ya hayamos ganado el partido, pues miramos los resultados. Esperemos que no vayan bien y escalemos posiciones. Bueno, y a nivel personal, ¿qué tal te encuentras, José? En estos Bien, primeros bien. meses ya Bien. pasados en Burela. Bien, cómodo aquí, como siempre. Ahí el club está muy unido, la persona muy cercana, y la verdad que es más fácil de llevar. Bueno, José, pues muchas gracias por estar con nosotros, mucha suerte para ese partido. Muchas gracias. Un placer tenerte aquí en Xogo Bonito. Imos falar agora de fútbol sala da primeira división femenina e vamos falar con Lara do Pescados Rubén feminino. Semana de descanso, o equipo que adestran Julio Delgado máis Lucas pois terá que esperar para poder quitar un poquiño ese mal sabor de boca que deixou a derrota contra o Alcorcón. Á volta do parón agarda o Majadahonda. O motivo de que non haxa xornada de Liga é que esta fin de semana pois dispútanse fase previas dos campeonatos de España sub-21. Judith adestrou esta mesma semana co combinado irmandiño e agardamos que poida estar entre as elixidas para afrontar esa competición que se vai xogar en Redondela. Galicia ficou encadrada no mesmo grupo que a Comunidade Valenciana e que Navarra, e só unha das tres, sabedes, pois estará na fase final do torneo. O primeiro partido das galegas será o sábado ás 6 da tarde e o segundo o domingo ás 12. Imos empezar falando con Lara pois un pouquiño de eso, que é unha xogadora con experiencia nese tipo de torneos, que xa xugou algún. Sí. Imagino que orgullosa no caso de que Judith pois, poida estar aí entre a última lista, non? Sí, nós esperamos que Judy este na última lista e que poidan lograr o pase á fase final. Como foi a túa experiencia na selección galega? Recordaba por aquí, subcampións de España en 2014, non é? Sí. Con unha xeración con Claudia, Vanessa Otelo, moi boas xogadoras. Sí, a verdade é que tiñamos facían unhas convocatorias que a verdade estaban repletas de xogadoras con moitísima calidad e daba gusto vestir a camiseta de Galicia e xogar con elas. E como foi aquel torneo? Quedastes na final contra a Comunidade Valenciana en Madrid? Contra Madrid, Contra creo. Madrid. Sí, perdimos contra Madrid en Madrid, porque, bueno, na primeira fase o adestrador fixo unha convocatoria e varias desas xogadoras sufriron lesións e non puideron estar na fase final. Entón o equipo cambiou bastante e baixou un pouco o nivel. Pero bueno, creo que fixemos un bo papel igualmente. E tamén creo que tamén formaba parte do equipo Silvia, non? Silvia Rubán. Sí, na fase final, por culpa das lesións na fase previa. Bueno, unha selección galega moi potente, que repasábamos eses nomes e vemos a Vane Sotelo entre as mellores realizadoras da liga, ti tamén. Sí. Un equipazo. Sí, a verdade é que daba gusto. Bueno, como te ves esta temporada? Son xa 15 goles, creo. Sí. Estás tendo moito acerto de cara ao gol que non tiveras ao mellor nas outras tempadas. Máis protagonismo, máis minutos, pode ser este un poquiño o teu gran ano. Sí, bueno, de momento estánme salindo as cousas moi ben. De cara á porta, pois a verdade é que nunca estiven tan acertada. A verdade é que este ano, pois, estánme salindo as cousas. É verdade que este último mes, pois, bueno, creo que non estou ao nivel dos primeiros, pero bueno, todos os deportistas temos altibaixos e estou traballando para volver a estar ao mellor nivel. Queda moita temporada, non? Sí, quedan moitos meses. Bueno, parón, neste momento, despois desa derrota, venvos mellor, venvos peor, como ves? Bueno, por unha parte ben, porque está claro que temos que traballar moito, sobre todo en defensa, para corrixir moitos erros, porque estamos encaixando moitos goles pero por outra banda, cada fin de semana é unha oportunidade de resarcirse. Entón teremos que esperar pois, 15 días para ter esa oportunidade e bueno, seguir traballando, sobre todo eso, en defensa, e nada, mellorar as sensacións porque a verdade é que o último partido non foron moi boas. Uh -huh. Quizá pois marcou un pouco o encontro ese gol no minuto 2 tan rápido entre dous equipos con tanta calidad, tan boas xogadoras. Sí, os primeiros minutos son moi importantes e encaixamos goles moi rápidos que nos fixeron bastante daño. Despois o Alcorcón veuse arriba, a súa porteira fixo unha gran actuación. Non é que fixéramos un mal partido como reflexa o 6-1, pero sí que nos penalizou moito encaixar rápido e contra equipos desa envergadura pois non podes permitir esos fallos. Bueno, son 6 puntos de vantaxe que ten o Futsi, que como todos os anos compite de maravilla. Bueno, está difícil, pero o Pescados Rubén vaino seguir intentando. A ver, o Futsi é un equipo que perde moi poucos puntos, 6, a verdade é que son bastantes, pero bueno, nós xa non pensamos en eso. Está claro que a todos nos faría ilusión pois ganar o título de Liga e por eso que traballamos, pero temos que pensar cada fin de semana en sacar os 3 puntos, porque si pensamos no final estaríamos equivocadas. Sen desmerecer ao Universidade de Alicante, que tamén está aí e tamén ten opcións. Sí, está claro. É impresionante como compite o Futsi. Fóronse xogadores importantes, cambiaron xogadoras, hai uns anos chegou Estela un pouco como unha pequena descoñecida, sí. Agora está entre as mellores porteiras do mundo, o mesmo para Amelia, reencárnase, al final sempre acaba competindo de maravilla. Sí, vánselle xogadoras, fóiselle fai anos a Anita Luján, pero despois ficharon a Ariane, e Ariane converteuse para min na mellor xogadora da liga. Despois lesionouse Ariane, pero bueno, todas van suplindo esas baixas e ao final é o equipo que mellor compite, porque é o que vai primeiro. Falábamos antes do parón, bueno, unha cousa positiva tamén do parón, máis tempo de adaptación para Cami, non? Para a vosa compañeira nova. Como ves que vos pode aportar? A verdade é que eu creo que é un bo fichaje, que é unha xogadora moi completa. Levaba un mes sin competir e físicamente nótase que non está ao 100%, pero bueno, vénselle moitas cousas que eu creo que nos vai axudar moitísimo. Uh -huh. E o próximo rival xa entre Cexa e Cexa, Majadahonda, bueno, que referencias tedes del? Bueno, Majadahonda é un equipo moi anárquico, pero na súa casa é moi difícil ganar. Poucos equipos consiguen a vitoria e bueno, xa en Vista Alegre nos costou moito, gañamos o partido pois xogando de 5 no último minuto. É un equipo moi moi correoso, moi duro, vamos ter que estar moi concentradas e sobre todo en defensa tamén para poder sacar os tres puntos. Uh -huh. Imprescindible tamén como rapaces facer os deberes, non só pa enmendar pois esa derrota en Los Cantos, sino porque tamén despois van outro rival complicadísimo non? Sí, despois vén a Universidade de Alicante, a Vista Alegre, dúas xornadas máis tarde vén o Atlético de Madrid, pero bueno, como decía antes, Temos que pensar únicamente no Majadahonda. Os tres puntos contra o Majadahonda son importantísimos porque valen igual os tres de Majadahonda que os tres contra o Atlético de Madrid. Entonces, eso, temos que darlo todo.